Cada veciño ven producindo unha media de un kilogramo de lixo ao día e desperdiciamos un tercio da comida que producimos. Partindo desa reflexión, a nova campaña que estará nas rúas da cidade persigue incidir neso, na concienciación sobre a importancia de producir menos residuos e aumentar a reciclaxe. Es con unha serie de elementos, con unha serie de información, podemos acadar cotas pois que realmente redundan no beneficio, por un lado, medioambiental da nosa cidade, pero tamén económico. Trátase de producir menos lixo que a súa vez vaya a Sogama, por tanto, tamén evitar custes para a propia cidade e actuar de maneira eficiente. O Concello traballa estes días na contratación dos contenedores da roupa usada e do aceite. A maiores, ten en marcha a campaña sobre as cabichas e ao longo de todo o ano espera duplicar o número de composteiros, ata chegar a 500 familias da contorna rural da cidade.